Boas, chámame Sara e voulle facer unha entrevista. Como se chama? Sara, Onde vive? Vilaboa, Cal é a festa que máis lle gusta? o San Benito da Veiga. Que me pode contar dela? Pois te podo contar que en tempos estábamos deseando que viñera que chegara a festa do San Benito e íbamos de pé, viña a xente dos pueblos a comer polas carballeiras e sentarse no suelo e comían elí e tocaban a pandereta e moi ben, Vale. eso. Que fai San Benito? Que fai San Benito? Pois San Benito... Pa que abogou San Benito? Parece que me acabar máis punto. San Benito dicen que abogouse para Barrujas. Para Barrujas que dicen que é preso. Agora, pódeme falar sobre os afiadores, un dos personaxes máis típicos de Ourense? Coñece vostede algún? Gerardo, o meu marido. Que facían? Que facían? Pois iban desde Ourense a Cañiza, a Arbo, e cara a Pontevedra, pero andaban todo a pé, afilando, afiladores, de pé. Carroda, iban carroda. Como se comunicaban? Se comunicaban, pois, en triles, tiñan un idioma, en triles. O barallete. E se iban comer a algunha casa, o que lle daban, daquelas, pois estaban entre máis e a señora estaba cociñando, tratábanse a Belén, Para que non se enterara, para que non se enterara a dueña da casa. Do que falaban. Pero iso, claro, tiñan máis barallete en triles. Como se anunciaba na aldea? Pois na aldea anunciábanse que tocaban o chiflo, e entón os polverraban paragüelos, afilador, o que aparecera, e a xente entón salía co que fora para arreglar, era o traballo diles. Moitas grazas por atender as miñas preguntas. Aprendi moito con vostede.